e presentamos un plan de reducción da burocracia no sistema educativo. En ese plan de reducción da burocracia cuantificábamos aproximadamente que no conxunto dos procedementos que existen a través da digitalización se podían simplificar e se podían aforrar en torno a 120.000 horas anuales de traballo para o conxunto do profesorado en múltiples accións, tanto das puramente académicas como de desenvolvemento de protocolos, bueno, como os trámites cotidianos que ten que facer un profesor coa administración ou incluso dentro da vida orgánica do propio centro, é dicir, múltiples procedementos que existen e que buscábamos digitalizar na súa maior parte, aproveitar toda a tecnoloxía para reducir a burocracia e tamén con isto ganar tempo. E falamos dun que é un protocolo de absentismo que obviamente xa existía, pero con este novo paso o que facemos é un rediseñar todo o que ten que ver con cos pasos que se deben dar en este protocolo, que certamente o absentismo escolar, é dicir, dos mozos e das mozas que non vides a clase e que tedes a obrigación de vir a clase, por eso se chama enseñanza secundaria obrigatoria, como por mandato legal tedes a obrigación de vir a clase ata cuarto da ESO, nos casos onde se identifica que por cuestións familiares ou por cuestións sociales ou por problemáticas específicas de algún alumno non aparece ou non ven a clase de xeito continuado e sin xustificar, pois aí se abre un protocolo. Non é un número demasiado elevado en Galicia, ni moito menos, é quasi residual, pero que sí é certo, por o que me informan, que é un procedimento tremendamente tedioso e tremendamente compreso e tremendamente engarrafoso. É dicir, é moi tedioso e moi compreso, porque ten que ter todas as garantías xurídicas no procedimento. Por qué? Porque algúns destes expedientes acaban en Fiscalía de Menores, co cual obviamente non é algo arbitrario, non é algo que se poida facer dun xeito arbitrario, senón que ten que estar todo moi tasado e ten que estar todo moi ben organizado. Hai como 3 niveles, non? Sí. Hai un nivel de apertura do protocolo. Ese protocolo que se abre no centro pode escalar a un segundo nivel que xa se abre un expediente. Son os que van a inspección, xa digamos supera o centro educativo e entra en inspección. Depois hai un terceiro nivel que é cando esos expedientes que tramita a inspección e que xestiona a inspección non se resolven de xeito favorable, que aí entra xa a Fiscalía. É, digamos, piramidal, non? Se será arranxado no centro educativo, se arranxa. Se non entra a inspección e se non acabamos en Fiscalía.